cantos. A min o libro trata de un neno e a súa amiga que fixeron un anuncio en internet que era se vende mamá. Chamábase xente ofrecéndolle cousas pola súa nai. Pero un día o neno, cando iba a quitar o anuncio, encontrouse que a súa nai tamén fixo un anuncio para vender o seu fillo. Gustoume moito porque é moi divertido. Este conto chámase Querida Susi e Querido Pau e a autora chámase Kristin Noslinger. Este conto trátase de dous amigos, unha nena que se chama Susi e outro neno que se chama Pau. Os dous están en distintas cidades, pero son moi amigos. Entón, Susi mándalle cartas ao seu amigo Pau, e Pau mándalle cartas á súa amiga Susi, porque se botan moito de menos. A min gustoume para recomendarvos este conto, porque é moi divertido e ademais contan moitas historias que lle pasan na súa vida. Recomendo as revistas de Reportero Doc porque ten moita información que nos